Moitas gracias por aguantar ata agora e imos explicarvos brevemente os próximos pasos. Como xa sabedes, a consulta preliminar ao mercado está publicada dende o 29 de xullo, como xa explicamos á primeira hora, e o prazo para a presentación de propostas remata o día 28 de setembro ás 10 da mañá. Ás 10 da mañá, quedadevos coa hora. A partir de aí, durante o mes de outubro e novembro, procederemos a un análise das propostas e, se o estimamos oportuno, pois tamén a algún de vos ou algunhas das propostas recibidas vos poderemos chamar a facer unhas entrevistas para estudiar a vosa proposta en máis detalle, en máis profundidade. E despois, en decembro, a finais de decembro, pois pretendemos ter a publicar o informe de conclusións que estará publicado tanto no perfil de contratación como na páxina web de Depoinnova. E despois, os pasos seguintes, o tema de conseguir a financiación. No primeiro trimestre de 2023 procederemos á presentación da solicitude do proxecto de compra pública innovadora na liña do FID do Ministerio de Innovación e Ciencia. Os do Perte da Auga, como xa explicamos pola mañá, irán a medida que se vayan publicando as convocatorias e esperamos que esta liña do FID este resolta no segundo trimestre de 2023. E a raíz de aí, pois, procederemos á publicación das distintas licitacións entre o 2023 e o 2024 para ter un período de execución de 2024 a 2027. Isto, como digo, se aplica a todos os retos, a excepción do Perte da Auga, que, polos condicionantes do plan de recuperación, ven cuns prazos establecidos e máis curtos. Ben, recomendacións finais? Bueno, pois que vos intentedes que as propostas se ciñan o máximo posible ás reglas da convocatoria, leedeas ben, eu creo que son bastante sinxelas de comprender. Volvemos a repetir que as propostas se poden ceñir a un reto, a un subreto, a unha parte do reto, o que é moi importante que identifiquedes os aspectos críticos que hai que ter en conta e que nos plantexedes eses distintos escenarios dos que falaba Manuel pola mañá. Poderánse presentar propostas ou solucións parciais ou integradas ou integrais e definir ben as capacidades que aportan as entidades que presentan esas propostas. Evitar inflar os números, xa sabedes. Isto é moi importante para nós, porque despois temos que sacar as licitacións e evidentemente nun contexto tan cambiante como o actual, pois tamén é difícil despois. En calquera momento vos podemos chamar a entrevistas ou reunións para profundizar aspectos que estimemos de interese. E durante o desenvolvemento da consulta, pois, podedes publicar, publicaremos información relativa á mesma, a preguntas que puderan xurdir hoxe, etc. E despois, nada, que revisar os detalles que publiquemos no informe de conclusións. E xa con isto, vos quero dar as gracias e lle paso a palabra a Iria Lamas, que é a diputada delegada de Proxectos Europeos. Moi bons días a todas e a todos. A verdade é que despois desta xornada a min pouco me queda por dicir. En primer lugar, agradecervos que todos esteades aquí, que participadevos con nos, posto que para nos isto é un reto. Cando nos viñeron a presentar a idea, gustounos moito, pero entrounos un pouco así como de vertixe, de non sabemos como vai responder a xente, non sabemos que o que temos que facer, non sabemos se vai a ser interesante, e a verdade é que sorpréndenos que teñamos esta resposta pola vosa parte, entón nada máis que agradecervos novamente. Invitarvos a que sigáis participando se tedes algún tipo de dúbida nese correo que temos asignado a este proxecto, que non vos esquezades que o prazo non termina ás 12 da noite, senón ás 10 da mañán, que non é unha convocatoria así o uso que sempre termina ás 23:59, senón que termina ás 10 da mañán.
Por a nosa banda, tomamos a luva que alguén plantexou nos primeiros retos de facer unha posta en escena de cales foron as conclusións de todas as propostas que recibamos. E como ben dixo Susana, pois estamos apertos a calquer tipo de suxerencia ou calquer tipo de proposta, ben se a un reto total, parcial ou algo que creades que se nos quedou no tinteiro, pero que tamén pode ser moi interesante por retos que plantexamos. Moitas grazas a todos por asistir, por aguantar hasta esta hora do mediodía. Espero poder presentar dentro dun par de meses un bo informe de conclusións grazas ás propostas que presentades todos vos. Moitas grazas a todos.